O pasado ano, un grupo de mozos de Caleiro colleu a Comisión de Festas para recuperar unha festa tradicional da súa vila, como é a festa de San Isidro o Labrego, proba do viño tinto. Neste 2023 regresan con máis forza e co obxectivo de consolidar o festexo. Continuando coa tradición, o vindeiro sábado 13 a música será o preludio da misa. Xirónse máis vou de vou para facer a alborada e despois temos a misa, como sempre, salimos da misa e despois facemos a procesión cos tractores, como todos os anos, e, bueno, esperamos ter polo menos o mesmo número que o ano pasado, e se pode animar algo máis, pois sería perfecto. A previsión da comisión é que a cifra supere as 12 participacións do ano pasado. Tras o concurso, os máis pequenos poderán gozar coa Ludo de Lore e todos os públicos degustar as diferentes ofertas gastronómicas, entre elas o tradicional pincho de pan de millo con chourizo, que terá un prezo simbólico d'1 €. Daí xa temos a un dúo tamén para amenizar un pouquiño todo o picoteo, temos a pulpeira tamén como ano pasado. Este ano, pois, como novidade, temos unha food truck, que vai ter, pois, hamburguesas un poquinho xa máis elaboradas, un poquinho máis gourmet, con patatas e demais. Pola tarde, os grandes protagonistas serán os nenos. A comisión mima os máis pequenos para manter viva a tradición. Nós collemos esta festa porque a recordábamos desde pequeno como algo moi bonito e foi o que nos animou a coller esta festa. Entón, para os nenos á tarde, que vemos moi importante, temos unha festa da espuma, ca empresa Pícaros, que van a estar a partir das 5:30 ou así. Temos aí a festa da espuma e seguramente tamén unha hora para as colchonetas tamén gratis, para que podan disfrutar. A festa pecharase a altas horas da madrugada coa actuación de dúas grandes orquestras. Neste caso o bar é da comisión, o sea que todo o que se consuma ali, se recaude, pois neste caso é para o ben da comisión e do pueblo. Entonces, a noite temos a orquesta no Illor e os coleguitas. Dende o Concello de Vilanova mostran o seu agradecemento e quixeron poñer en valor o traballo da Comisión de Festas, que permite que a veciñanza continue gozando de festas tradicionais. Porque as comisións traballan polo ben dos veciños e sin ningún interés. E cando van a xunto de nós a pedirnos colaboración, non é para eles para leválos para casa, é para todos nós, para manter a identidade como parroquia e para manter unhas festas e unhas tradicións que nos definen a todos. No festexo tamén participará Xacome Pérez coa Asociación Pura Raza Cabalo Galego, facendo unha mostra de cabalos de doma, unha programación completa para gozar dun gran sábado de música, gastronomía e tradición en Caleiro.